Jesucristo e os apóstoles, foron ao monte Sinaí. Podían ir a outro monte, podían ir ao monte Sinaó, ou Sinaé, ou Sinaé, non podían ser tiquis-miquis, non, ao monte Sinaí, vamos ao monte Sinaí, non podían buscar un monte que non tuverais. Entón, foron para ali, e, bueno, eles o que fixeron foi unha cena de traje, sabedes, non? Cena de traje, sabes como é traje? Cena de traje, yo traje esto, claro, cada un levaba unha cousa, non? Cada un levaba unha cousa, eu que sei, por exemplo, San Miguel, pois levaba as cervezas, que aí se ve, 0-0, aí, non. Despois, o que sei, San Juan levaba as sardiñas, polas toneladas, San Jacobo levaba os bistés, empanados, San Francisco levaba un pouco de mel, Santiago levaba a tarta, non? Pero logo xa eran palabras maiores, xa despois, xa tampouco se pode contar moito, non? Eran cousas ilegales, tampouco se pode contar, Pedro, e logo tamén estaba Judas, que Judas sabedes o que levou, non? A Guardia Civil. Todos para o caldeiro, bueno, por iso ir chaman a última cea, porque despois xa, entre condicionales, permisos e tal, era moi complicado o de quedar, non? Pero, bueno, a última cea, que foi os xoves, non? Non sei se viste unha película das que botan agora nesta temporada, que hai así un maratón de películas. Eu teño incógnita sobre a última cea. Vamos a ver. Alguna de vos sabe por que se sentaban todos do mismo lado? Iso é un auténtico expediente xi. Galego é xi. No, estaban sempre sentados todos do mismo lado. E dicían, levábanse mal entre eles, cada un ao seu, como nunha barra. Eu tiña solución. Ese día había Champions. Entón estaban mirando... Se era xoves non era Champions, era máis ben a UEFA, non? Se faría o Atlético, por exemplo, estaban mirando. Non, pero hasta houbo suerte, na última cena houbo suerte, porque sei que Jesucristo, colleu un... Estaba ali cenando, non? E colleu un cacho de pan, e dixo, comed, tomad e comed todos dele. Menos mal que colleu un cacho de pan. Imagínate que colle, nunha cena destas así de cada un leva unha cousa, colle unha fiambrera con ensaladilla. Imagínate as misas aí con, vamos, irían os curas con unha poto de ensaladilla. Tenían que levantarse ás 6 da mañá para fazer a ensaladilla, cortar a zanahoria, as patacas, meterían moitas patacas, e entón despois sería un cazolo destes como dos helados, non sabes? El cuerpo de Cristo, non? Que bueno, a ver, aí a xente, sabes que sempre hai así los tiquismiquis, que van a recibir a hostias, a comulgar, non? En vez de ir a ver a boca, collen a camán, non? Se fuera ensaladilla, camán non pode decir. Terían que dar toallitas tamén.